A Xunta avanza no Xacobeo 2027 aprobando o manual de uso da futura marca da celebración. O Consello da Xunta aprobou tamén comprometer 2.000 millóns de euros en vivenda ata 2030 para ampliar o parque público a 10.000 inmobles. Esta mañá celebrouse un novo Consello da Xunta onde o Goberno autonómico afondou en cuestións de diversos ámbitos. Unha das medidas que se aprobou foi o decreto que regula o uso da marca Xacobeo 2027, mediante o que se obriga aos departamentos da Administración Xeral da Comunidade, os seus organismos autónomos, axencias públicas autonómicas, entidades públicas empresariais, consorcios autonómicos, fundacións do sector público autonómico e sociedades mercantís públicas autonómicas a utilizar como elementos adicionais os símbolos da marca Xacobeo 2027. Tanto na Administración Pública como por parte de outras entidades públicas ou privadas que queran acollerse a esta marca. Entre outras cousas, establece o logotipo que vai ser de uso obrigado nas comunicacións audiovisuais, escritas ou plásticas dos Departamentos da Xunta de Galicia e as entidades públicas autonómicas e como terían que usalo aquelas outras entidades que, previa autorización, desesaran facelo tamén. Hai outras cousas tamén neste manual, xa digo, un paso máis, dentro de pouco se fará a convocatoria a patrocinadores unha vez xa prácticamente rematado o proceso que concede os beneficios fiscais. O Consello deu un paso importante no referente á vivenda ao aprobar o segundo Pacto de Vivenda de Galicia, no que o Executivo Autonómico investirá preto de 2.000 millóns de euros entre o 2026 e o 2030. Destes 2.000 millóns de euros, máis do 82% van ser fondos propios da Xunta de Galicia, 1.630 millóns, 241 millóns de euros fondos estatais e 100 millóns de euros fondos de procedencia europea. Con estes 2.000 millóns de euros, a previsión é mobilizar, porque tamén vai haber construción en réximen de colaboración público-privada, 5.000 millóns de euros por parte de empresas, de particulares e creación moi importante de varias decenas de miles de postos de traballo mentras dure a execución de todas estas vivendas. Ideas fundamentais. Acadar 8.000 vivendas de promoción pública no ano 28, sumando agora esas 2.000 vivendas adicionais ata o ano 30, o que suporá 10.000 vivendas de promoción pública no ano 2030. Desenvolver solo residencial que permita a construción de 25.000 vivendas, 20.000 delas protegidas. Impulsar a rehabilitación pública, pero tamén fomentar a rehabilitación por particulares. Máxima importancia tamén en axudar a dinamizar e a modernizar a noso sector a través de modificacións normativas pertinentes. O Goberno galego porá en marcha diferentes medidas para dar certezas e estabilidade ao sector agrícola en relación ao acordo entre a Unión Europea e Mercosur e pola nova política agraria común. Solicitar oficialmente ao Goberno Central e á Comisión Europea o volver a insistir, máis ben, na necesidade imprescindible de que o acordo entre en vigor garantindo o cumprimento das salvagardas comprometidas. Tamén reclamar á Comisión Europea que o Fondo de Contingencia para estas situacións se reforce e que se conte con máis financiamento dentro da PAC, a outra parte que lles decía antes, seguir fomentando e dándolle máis fortaleza un fronte común coas comunidades autónomas e co sector precisamente para seguir incidindo diante de Bruselas en que a política agraria común non pode disminuir no seguinte período